con Audacity puedo traballar en varios proxectos á vez, abertos ao mesmo tempo. Así, podería ir a Ficheiro, Novo, e o que me abre é unha nova pestaña. Teño a anterior na que estaba traballando, que é esta, e tamén teño a nova. De xeito que nesta pestaña nova podo importar outra música e traballar en paralelo no ficheiro anterior e no novo ficheiro. Son proxectos diferentes no mesmo programa.